Una política de movimiento é algo complexo, non? Pero postos a intentar de alguna forma, non? Sintetizar ou esquematizar un pouco, non? Habería que ter en conta a primeira divisoria básica, que movimento hai porque hai desobediencia civil, que lle dicen, non? A teoría política liberal, pero vamos, o movimento non hai movimento sen desobediencia, por tanto, antagonismo, non? Claro, sobre esa liña de escisión, non, constituinte que abre sempre o antagonismo, entón temos que empezar a recompoñer o que son os bellos elementos por unha banda e innovar con outros, non? Pola parte, é dicir, unha vez que escindimos pola parte da movilización social que fai posible, non, a desobediencia, do que se trata dunha innovación repertorial moi importante. Como primeiro momento, como un momento expresivo, un momento no que se ten que sorprender, no que se ten que sacudir a conciencia, no que se ten que dar co cairós como momento, non, acertado que consegue, en definitiva, modificar completamente o escenario político, non? Por tanto, pôr enriba da mesa a propia política como un elemento central, non? Cando pola contra nos réximes consolidados e institucionalizados, pois o que normalmente asistimos é á xestión, o espectáculo máis ou menos institucionalizado, non, controlado da política. Por tanto, elemento de escisión desobediente, de ruptura, antagonismo, aparición da pois eso, non, dunha axenda política que ve condicionada, en primeiro lugar, por unha nova expresividade, por unha capacidade de facer acción colectiva de outro xeito.